Polos compromisos xa pechados desde xaneiro porque non consentirá que Carril sexa discriminado e porque é posible facelo de xeito seguro. Son os motivos polos que o presidente da agrupación de parquistas, Xosé Luis Villanueva, que ven de ser elexido patrón maior de Carril, asegura que a festa da Ameixa se celebrará os días 19 e 20 de agosto como se ven facendo habitualmente e que xa en xaneiro informou o alcalde das datas polo que é un erro do Concello o feito de que coincida co combate naval, o desfile de carrozas e o Festival das Revenidas. Sempre coincidiu co San Roque e co combate, a festa de Carril. O ano pasado pois a movemos para que non coincidira, para que non houbera pois tanto traballo e estas cousas e para facilitar as cousas, pero que o ano pasado creou un conflicto en Carril e a xente pois hubo un problema social e non estaba no noso ánimo provocar aquela situación, ni moito menos, e conviñemos tanto o alcalde como eu, unha reunión que mantuvemos no propio Concello o ano pasado, que non volverá a suceder isto. Villanueva asegura sentir que o Concello discrimina Carril ao dar prioridade a outros eventos antes que a esta cita gastronómica que este ano cumpre 25 anos e está considerada festa de interese turístico galego. Ven costando nos últimos anos por encima dos 80.000 euros, as contas están clarísimas, está enmarcada dentro das festas de Vilagarcía e o que non pode ser é que agora pois, o alcalde nos arrincone así, nos ningune desta maneira. Non creo que estea na súa intención ningunearnos, pero tampouco non creo que estea dando pois, a talla apartándonos e facéndonos apandar cos errores do propio Concello. O ano pasado, e volvo a recalcar, non teño nada contra as revenidas, o Concello lle dou 17.000 euros ás revenidas a unha organización privada e a Carril lle dou 3.500. Sobre os motivos que alega o Concello para exixir o cambio de data aos parquistas, a imposibilidade de garantir a seguridade en todos os eventos desa fin de semana, Villanueva considera que é unha excusa. Eu sei que a policía de Villagarcía ten capacidade e se non a ten, pois se pode buscar medios para apoiala e facer os 3 eventos. Non se quere facer. Se quere arrinconar a festa de Carril e se quere arrinconar a Carril e non o vou a permitir eu desde o posto que me corresponde, desde os postos que me corresponden, o vou a defender, eso está claro. Pola súa banda, o Concello de Vilagarcía emitiu hoxe un comunicado no que afirma que hai unha semana o patrón parecían non importarlle os contratos que xa tiña asinados, que Carril merece unha fin de semana de festa en exclusividade e respecto dos efectivos de seguridade que non todo se resolve con horas extra, posto que os traballadores municipais tamén teñen dereito ao seu descanso. Na rúa parece haber unanimidade ante o feito de que non é positiva a coincidencia de tantas festas en Vilagarcía, aínda que tamén se cree que a Ameixa debería ser unha prioridade. Porque se vas a un sitio non podes ir a outro. É mellor que sea outro día, non? Téñense que poñer de acordo. Algún ten que ceder, quen deles non sei. Pero bueno, é unha festa típica xa de fai moitos anos aquí e deberían de chegar a un consenso. Porque coincide todo no mesmo día, pois hai que dice a policía que hai que estar aquí, todo lá, e así a cousa máis repartida, mellor, non? Porque a xente, pois ten a xente que ven de fora, pois un día vai á Ameixa, outro día vai ao combate naval, outro día vai ás revenidas, e eso, se coincide no mesmo día, pois non hai xente para todo. É o que é aquí, que cambien o outro. Dixo que a de Carril sempre foi na mesma fecha, que cambien o resto que teñen. Como o que come todo nun día e despois semana de nada. E xe repartido, bueno. Así as cousas, o patrón electo asegura que nin el, nin a xunta directiva da agrupación, nin a confraría, nin os propios carrilexos consideran a idea de cambiar de data a festa.